para o punteiro se elixe sempre a madeira máis limpia, de veta máis dereita, máis compacta. O secao ten que ser realmente extraordinario, un secao total, e se pode ser o natural, moito mellor. Cando un coñece a Antón Corral, de contado se perciben varias cousas. A primeira é a súa paixón por ensinar. Desde a primeira pregunta que un lle fai ata a última, este mestre de mestres explica todo con detalle. A segunda é que respira paciencia e cando traballa cas mans, faino con mimo, con precisión, poñendo en cada peza, como a este punteiro, por exemplo, todo o que aprendeu desde que era neno. Paso a vida aquí, que eu non me aburro, paso aquí horas. Estou aquí ao millón de 9 da mañá hasta as 9 da noite, sin problema de ningún tipo, non? Creo que somos infinidade de músicos que saliron dunha canteira que de alguna forma el foi o que plantou esa primeira semente, non? Entonces todo o meu agradecemento, o meu cariño para el. Se tivera estado na Universidade Popular como Antón Corral e con outra xente, seguramente o mellor hoxe non sei se me dedicaría a isto igual, pero seguramente da mesma maneira, seguro que non. Que é un tío moi disciplinado, moi ordenado, pero crea moi bo ambiente, se fai querer, a verdade é que Antón é unha persoa que se fai querer moitísimo. Foi un verdadeiro privilexio poder contar co seu consello e con todo o seu saber a hora de ir formándome como músico. Cando daba 4 notas para afinar un punteiro, ten un timbre, un sonido, unha redondez que non, co mismo punteiro outra persona non lle sona igual. Ante unha gaita ou unha zanfona é primeiro un instrumento antes que el. O sea, antes que el e, bueno, e antes que moitas outras cousas, non? Unha verdadeira pasión que claro, acabou por transmitila, non? Evidentemente.